Comecemos por saber quen é a raíña de Spotify. All that time I sat alone in my tower, you were just honing your powers. Now I can see it all. Taylor Swift é a artista máis escoitada da historia de Spotify, dos 20 anos de historia do Spotify. E no segundo posto Ya sabes pa' que me ames. Baby, baby, tú eres latino, baby. O portorriqueño Bad Bunny, segunda voz máis escoitada. Sorprenda ou non sorprenda. De terceiro, Drake. Strength and guidance, all that I'm wishing for my friends. Nobody makes it from my ends. Cuarto posto para The Weeknd. Till I feel your touch. Este Blinding Lights é, ademais, a canción máis escoitada en Spotify. This, you're the one I trust. A quinta voz máis escoitada é a de Ariana Grande. I can't resist it no more. Manchester, you're ready to have a good time tonight. Let me hear you make some noise. E se pasamos o álbum máis escoitado nestes 20 anos de historia de Spotify, Tú eres una player, me hiciste un crossover. Esta vez metiste, me diste game over. Un verano sin ti, de Bad Bunny. Disco máis escoitado segundo datos de usuarios de todo o mundo. Te lo voy a dar. Ey, hoy tú no vas a trabajar. No. Listas con pop, reggaetón e hip hop. Músicas di Spotify que forman parte do día a día de millóns de persoas. Por certo, este que vemos no Monte de Gozo é J Balvin, o número 15 na lista dos máis escoitados da historia do Spotify. ¿Qué pretendes tú llamándome a esta hora? Esa actitud, yeah, la Aires musicais que sopran con forza tamén en Galicia. Algo mucho mejor, no es tan importante. No quiero ser un cantante, quiero ser algo mejor. Le pido la orden al chef. Así canta este rapaz de Forcarei, Sen Senra. De calité, no somos glotones. Y es que me acordé que lo poco y bien vale por millones. Isto é de Baiuca e Mondra. Teño de fiar. O panorama musical galego foi ensanchando horizontes nos últimos anos. Tradición e modernidade unidas en reviravoltas que sacan músculo nos escenarios, aínda que sigamos bailando tamén os clásicos. Arrodíllate, rojo, la, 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 la. E ti tes tes, non o queres dar. Pensas que o tes todo, pero non tes nada. Pero como comezamos falando de Spotify, remataremos con Spotify. Este galego Íñigo Quintero converteuse en 2023 no primeiro español en ser número 1 de Spotify en solitario. Unha canción súa chegou un día a converterse na máis escoitada no mundo. El tiña 22 anos.